Bueno, boa noite. Bon proveito aos que xa estedes servidos e que me dades moita envexa sempre. Bueno, vexo caras coñecidas, eles xa saben de que vai esta historia que montamos aquí con Zopiña e mais eu. Para os que non nos escoitachedes nunca, vouvos explicar un pouquiño. Esta entrada que fixemos, a mí me gusta moito entrar con estas dúas cancións, porque é un pouco o exemplo que un bo exemplo para empezar, porque imos facer un percorrido pola música da lusofonía atlántica. Nos vamos a centrar sobre todo no fado. Cantaremos tamén cancións galegas e algunha sorpresiña por aí, que sempre facemos algo. Así que vamos a continuar con cuál? Ah, con un fado. Con un fado, pero que, bueno, con Clave de Fado gravamos o disco xa hai algún tempiño e bueno, ensayando e así, nos dimos conta de que a bossa nova quedábase, pero vamos, era a súa talla, eh? Para os puristas, seguro que vos vai a gustar e xa cambiades de idea. Meu fado meu, bossa nova. Trago un fado no meu canto, canto até terceiro día. Do meu fado trago pranto, no meu canto a moreria. Teño saudades de min, do meu amor máis amado. Parará. Eu canto un país sem fim, o mar, a terra. Meu fado, meu fado, meu fado, meu fado, meu fado. O meu fado, meu fado, meu fado, meu fado, meu fado. Vamos a continuar con un fado, este un fado máis tradicional e xa non xogamos con el, tocámoslo os máis fieles posibles, somos os máis fieles posibles. Chámase Promete e Xura. Estás a pensar en min, promete, xura. Se sentes como eu o vento a soluçar, as verdades máis certas, máis impuras que as nosas bocas teñen para contar. Se sentes por a chuva estremecida, como desenlazar de unha aventura que pode ou non ficar por toda a vida. Dis que sentes como eu, promete, xura. Se sentes fogo que queima, se sentes no corpo unha tempestade que luta por min, amor, arrisca, teima, abraza este desexo que me invade. Se sentes meu amor o que eu non disse, alén de tudo máis que non dixeste, que non hubo verso que eu sentise, todo aquilo que eu te dei e tu me deste. Se sentes lá por a chuva estremecida, como desenlazar de unha aventura que pode ou non ficar por toda a vida. Dis que sentes como eu, promete, xura. Bueno, este poema falaba da paixón, non? Dun amor así moi desexado. Non todos os fados falan de pena. Tamén vamos ir vendo así distintos estilos, como vos dicía ao comezo. E como a grande do fado non pode faltar no noso repertorio, pois vamos a interpretar agora un fado da grande Amália Rodrigues. E escollemos un que ademais nos inspiramos nunha versión que fai un amigo músico que está aquí con nós, o Sapo Concho. Un aplauso, por favor, para Sapo Concho. A ver si pronto podedes ver o que está facendo agora. Despois el facía unha versión así como blues, moi sentida desta canción Extraña forma de vida. E bueno, nós non facemos o mesmo, pero bueno, que nos inspiramos nisto. Que saibas. Que non sei se o sabías ti. Bueno, vamos alá. Extraña forma de vida. Vai por vontade de Deus que eu vivo nesta cidade que todos os seis son meus, que é toda miña saudade. Foi por vontade de Deus. Que extraña forma de vida te este meu corazón. Vivo de vida perdida que lle daría condón, que extraña forma de vida. Corazón independente corazón que non comando, vives perdido entre a xente, teimosamente cando, corazón independente. Eu non te acompaño máis para deixar de bater. Se non sabes onde vais, porque teimas en correr, eu non te acompaño máis. Que extraña forma de vida ten este meu corazón. Se non sabes onde vais, pero deixa de bater, eu non te acompaño máis. A grande Amalia Rodríguez. Que como escribía e como cantaba, non? Estades a gustiño? Sí. Estades ben? Que os focos non me deixan ver todas as caras ben, pero por aquí sí. Só véxovos sonrintes, entón, ben. Pois nada, seguimos disfrutando, pero vouvos interrumpir un pouquiño a comida porque quero que cantedes con nós agora. É posíbel? Apetece? Sí? É unha canción moi sinxela que seguro que coñecedes a maioría de vós. Chámase Casa Portuguesa. Sabedes, non? Facemos unha proba? Ui, non vexo moita emoción con esto de cantar. Eu vou intentalo. Vamos a facer un primeiro intento, a ver como sae. O retrouso di así. Ai, iba a empezar a cantar, perdón. Outra vez. É unha casa portuguesa, con certeza e con certeza é unha casa portuguesa. Repetimos. É moi sinxelo. Vamos lá. É unha casa portuguesa. Con certeza en unha casa portuguesa. Bueno, aí está. Vamos lá, casa portuguesa. Eh? Ah, moi ben. Sí. Nunha casa portuguesa fica bem pau e filho sobre a mesa. Quando acordo me levanto enquanto alguém senta-se à mesa com a gente. Fica bem essa franqueza, fica bem que o povo nunca desmente. A alegria da pobreza está nesta gran riqueza de dar e ficar contente. Cuatro paredes criadas, un cheirinho de cri, un cacho de besteira, duas rosas num jardim, um Sancho sete azulejos, baixo o sol da primavera. Uma promessa de beijos. Uns beixiños. Oh, que ricos. Dois brazos á miña espera. Preparados? É unha casa portuguesa, con certeza. Arriba! Con certeza é unha casa portuguesa. No conforto pobrezinho do meu lar, a fartura de cariño. Na cortina da janela e o luar, mais o sol que bate nela. Basta pouco peixinho para alegrar uma existência singela. Só um povinho e um caldo verdinho, fumega uma tijola. Quatro paredes criadas, um cheirinho de crime, um cacho de verdoeira, duas rosas num jardim, um Sancho sete azulejos, baixo o sol da primavera. Uma promessa de beijos. Hola. Dois braços à minha espera. É uma casa portuguesa, com certeza. Com certeza é unha casa portuguesa. Repetimos, arriba. É uma casa portuguesa, com certeza. Com certeza é unha casa portuguesa. Obrigada, muito ben. Ah, non sei. Vale. Bueno, ao final, parecíamos máis os que estábamos, ademais. Deixaron de comer. Bueno, agora imos a cantar unha cantiga galega que seguro que todos coñecedes. A letra é de Castelao, o Dando Pistas. A letra é de Castelao e el, cando escribiu esta letra, deixou anotado que quería que fose interpretado como un fado de Coimbra. O resultado final non foi este, pero temos unha balada fermosísima, galega, da man de Rosendo Mato, musicada por el. E a letra, a cantiga, coñecémola co nome da rapaza que lle cantaban, Lela. Sabedes xa cal é? Pois vamos por Lela. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están na rúa. Choveu, están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. La, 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 laliña, porque eu morro quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de min, sen ti non podo, sen ti non podo vivir, sen ti non Sen ti non podo vivir. Dáme o alento das túas palabras, dáme o celme do teu corazón, dáme o lume das túas miradas, dáme a vida do teu doce amor. Dáme o alento das túas palabras, celme do teu corazón, dáme o lume das túas miradas, dáme a vida do teu doce amor. La, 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 laliña, porque non morro, quero mirarme nas meniñas dos teus ollos. Non me deixes e ten compaixón de min, sen ti non podo, sen ti non podo vivir, sen ti non podo. Sen ti non podo vivir. Obrigada. Dulce Piña. Que te sigue máis lento. Ah. Bueno, esta canción témola no disco. Supoño que xa casi todos teredes o disco de Clave de Fado, pero aviso por si algún lle falta, pois que temos os discos aquí para agasallar no día da nai, do pai, do Espírito Santo. Porque sí, para agasallarse a un mesmo, que mellor regalo que a música. Tan, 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 acabamos o espazo publicitario. Vamos a seguir con unha canción. Eh? Non. No, ah, vale. Ah, vale. É que el se vai enterando do repertorio así como a vos. Eu vou dicindo e el di, ah, vale, era esta. É un despistado. A veces non están tan claro. Bueno, pois vamos a seguir con unha cantiga de Zeca Afonso. E, bueno, tivo unha etapa surrealista moi interesante e pertence esta cantiga a esa etapa, é un poema dese momento. Estaba preso en Caxias e nada, é moi forte, é unha canción impresionante. Se coñecedes esa música de Zeca, seguro que coñecedes este maravilloso tema, Redondo Vocábulo. Vamos lá. A dúo, sí. Bueno, vamos a continuar con unha cantiga, un fado alegre destos que, bueno, que se cantan nas festas e estas cousas. Hai un fado, o sea, bueno, hai moitos fados que falan da cidade de Lisboa. Pero bueno, a nós gustounos moito para escoller un exemplo destos fados que falan de Lisboa, son uns namorados da súa cidade con razón. Pois escollemos un que nos gusta moito porque puxéronlle nome de muller. María Lisboa. Pode ser que me traian outra camomila distas. Non sei se me escoita. Ben. Sí. Sí? Oh, obrigada. Bueno, vamos con María Lisboa. Coñecedes?